O Entroido noiés contará este ano cun amplo programa de actividades que se desenvolverán do 3 ao 7 de marzo. Unha das principais novidades da programación será a festa infantil, que se desenvolverá o luns 3 de marzo no pabillón Alonso Rodríguez, a partir das 5 da tarde, e que incluirá a actuación musical de Paco Pacolas. Estos últimos anos os participantes eran cada vez máis reducido o número de participantes no concurso infantil e que ademais pois que a gran maioría dos presentados pois eran xente de fora da nosa vila. Entonces, por eso se decideu a partir de agora pois facer da festa do Entroido unha festa para os nenos. É un día para que eles disfruten, que importe pouco cal sexa o disfraz que leven, senón que se divirtan e que disfruten do entroido en sí. Por eso esta festa infantil do luns pola tarde, que será no pabellón Alonso Rodríguez. As actividades de Entroido terán continuidade o mércores de cinza, co enterro da sardiña na Praza do Curro, a partir das 8:30 da noite, que incluirá unha chocolatada en favor de Cáritas. Continuaremos o mércores de cinza co enterro da sardiña, tamén como todos os anos, saída do curro, conducción rápida, ás 8:30, ca comparsa os Solfamidas, e habrá unha chocolatada desde as 7 da tarde con un donativo a favor de Cáritas. Aínda así, o evento de maior sona do Entroido noiés volverá a ser o Rally París-Dakar, que terá lugar o próximo venres 7 de marzo, con saída da Explanada de Labarta, e no que se repartirán uns 8.000 euros en premios. E logo, para rematar o venres co tan famoso París-Dakar, temos a 39 edición xa deste famoso rally. Salimos tamén, como viñemos facendo, desde a Explanada de Labarta, sobre as 9, o percorrido vai ser o mismo, Antón Avilés de Taramancos, as rúas de Francisco Romero Blanco, Calvario e Rosalía de Castro. Premios <clears throat> para individual, parellas, comparsas e grupos, como todos os anos igual. <clears throat> Premio especial á simpatía, de 300 euros, ao humor e ao machoqueiro, de 300 euros, e logo, solo para disfraces locais, tres mencións especiais de 100 euros cada unha.